Imos entón agora a botar un vistazo ao que son os paneis de Blender. No lateral dereito temos, por un lado, o que son o listado dos nosos obxectos. Se vos fixades, todos estes paneis son personalizables, se poden cambiar. En este entorno default, pois o que temos este entorno normal, default, modeling, o que temos son estes paneis, vale, que serían os que máis nos interesan, de acordo? Nun principio o que temos, aquí arriba, o que estaría ben ter, sería o listado dos nosos obxectos. Na nosa escena, agora mesmo, o que teño é unha cámara, un cubo e unha luz. E se vos fixades, aquí nesta opción, que sería a opción de propiedades, se seleccionamos cubo, cámara e luz, o que van a sair son as propiedades do cubo, do cámara e da luz. A maiores, no cubo incluso podemos agregar un modificador. Isto pode ser interesantísimo para moitísimas cousas. Non sei se imos a traballar moito con el ou nos, vale? Algún modificador, como poden ser as booleanas, ímolo ver de pasada, pero porque as booleanas estropean moito a xeometría, hai que ter cuidado con elas, son moi útiles, pero hai que ter cuidado con elas. Polo menos aquí en Blender, depende do que queramos facer, como sempre, vale? E os puristas do 3D poden matarme. E podes aquí tamén, pois, a luz, veo as propiedades da luz. Dentro desta botoneira, vamos a ver o que serían as opcións da ferramenta activa e o espazo de traballo. Entón, agora mesmo, se teño a ferramenta de selección, me mostra as opcións para a selección. Son moi parecidas, se vos fixaden, as opcións que pode ter de selección un GIMP. Se teño ferramenta mover, pois sería opcións de mover, opcións de escalar, opcións de rotar, etc. Vale, que máis podemos ter? Aquí temos a escena. Sobre a nosa escena podemos ver como vamos a facer o motor de procesamento, o máis famoso xa sabedes que é Cycles, nos imos a empregar, penso que máis sinxelo, ou vou a deixar tal como está de momento. Como sería o procesado? Se queremos poñer unha oclusión ambiental, non se queremos facer un render, imos facelo, que é iso da oclusión ambiental, pois sería unha luz que nos permite ver toda a escena como se houvese unha luz de ambiente, vale? Como se fose de día, pero non hai unha luz do sol, nin un foco. A xente que traballa realmente facendo películas de 3D ou facendo simulacións en 3D, a oclusión ambiental vos dirán que non, nin de broma. A verdade é que é tremendamente útil, é a única iluminación que vamos a tratar no noso curso se queremos facer un render. Mais cousas que poderíamos tocar, pois cando se fai un render dun obxecto, o render se fai dende o punto de vista da cámara, non? Entón, ese render que agora mesmo estamos vendo, que ten unha cohesión mental, que o cubo de efecto e que non ten absolutamente nada, faise con esta cámara. Esta cámara agora mesmo ten unha profundidade de campo de 100. Podemos cambiar a profundidade de campo, é dicir, é como unha cámara de fotografía coas que nos podemos xogar, vale? Tamén poderíamos tocar, pois se temos pelo nos nosos modelos, que non vai ser o caso, se temos sombras, como queremos as sombras, incluso o trazado de rayos, o sea, son diferentes parámetros con respecto ao render, vale? É moi interesante. Máis cousas, pois sobre a nosa escena, podemos xogar coas dimensiones da nosa escena, se fixéramos unha animación, poderíamos xogar cos fotogramas, a duración da nosa animación, o número de fotogramas por segundo, a salida onde se vai a gardar o noso render e como vai a ser o formato do noso render. Entón, se imos a renderizar unha imaxe, se esta imaxe se vai gardar en formato BMP, PNG, JPEG. Se fósemos renderizar unha animación, se vai ser AVI, JPEG ou vai a ser FFmpeg, vale?
Máis cousas con respecto ao procesamento, ao número de pasadas, e con respecto á luz e ao render, máis a nosa escena, se a nosa escena con que unidades traballamos, la rotamos en grados e podemos xogar con unidades de lonxitude. Como en Blender podese simular unha física, pois podemos meter diferentes magnitudes tamén, vale? A gravedade, nós non imos xogar con gravedade, pero podemos activar ou non a gravedade no noso entorno e podemos fixar a gravedade que nos queiramos, neste caso unha gravidade normal estándar do planeta Terra, no eixo Z, menos 9,8 metros segundo cuadrado. Incluso, pois, se podemos simular unha física, podemos simular que os obxectos sean ríxidos, vale? Máis cousas, pois o noso mundo, a botonera mundo, na que podemos cambiar, pois, por exemplo, a cor do fondo do noso render, vale? A cámara, que podemos cambiar diferentes cousas da cámara, incluyendo relaciones desa cámara con un obxecto, por exemplo, se queremos facer un movimentos de cámara tipo traveling e quere seguir un obxecto, etcétera, non? Campos de forza para físicas, sobre cámaras, pincel, esperade un momento porque isto non o vou a ver neste modeling, sino en layout e basicamente, non era por eso, non era por el layout, era porque estaba na cámara e obviamente a cámara non lle podo dar un material. Se estou con un obxecto seleccionado, obviamente podo darlle materiais a ese obxecto e podo darlle propiedades aos materiais dese obxecto, non? Entón, podemos xogar con ese tipo de material que podemos aplicar no noso obxecto e que podemos ver se nesta botoneira o vemos con materiais aplicados. Entón, agora mesmo teño cun material que ten un color en superficie en vermello, en luz difusa, ou podemos cambiar a cor do material en verde, etcétera. Dentro dos materiais se poden cambiar moitísimos parámetros, como por exemplo se o material é metálico, se reflexa, se é rugoso, como reflexa a luz, a cantidade de luz reflexada, se é transparente, ou seja, é completamente un mundo brutal. Moi relacionado cos materiais, pois podemos ter as texturas, non? Tamén, aparte de estas texturas que moitas veces podense aplicar normais, pero tamén podemos aplicalas co editor UV, pois podemos controlar a textura aplicada ao noso obxecto dende esa botoneira. Me volveu pasar a modelación desta botoneira de texturas. Penso que en canto a botoneiras nada máis, vémonos no seguinte vídeo e seguimos avanzando. Veña, espero que se entenda, un saúdo.